Imos a ver. Se meten a foca, literal. O órgano sexual garante e verce dun dos nos maiores tesouros que nos identifica, nos enorgullece e fala do que fomos, somos e seremos en tantos lugares e con tantas voces. Contade sempre co apoio da Xunta de Galicia. Moitas gracias, de novo. É culpa da casa. Do presidente da OEA, que nos está neste caso o honor de compartir connosco este día no seu primeiro, pero pois xa caso Estamos todos, falta hai unha persoa que máis debemos estar. moitas grazas. Pasamos logo a unha proba por asentimento. Pasamos logo ao primeiro punto da orde do día do interior da sesión anterior, que foi remitida a todos coa documentación, non a tenían na carpeta. Non sei se alguén quere facer graves feitos que non esperábamos no inicio, non? Moitas gracias.